Non houbo milagre no Sar. O Río Natura Monbus caeu ante o invicto Real Madrid. O Obradoiro aguantoulle o ritmo ao rival ata o descanso, pero pagou o seu discreto terceiro cuarto. Por favor, tío, los putos 3 minutos que quedan, joder. Este é o espírito obradoiro. Moncho Fernández exprimiu todos os recursos técnico-tácticos dun plantel sen Oriol Junyent, Muscala, Durand Scott e Iñaki Sanz. Fronte ao todopoderoso Real Madrid, o Río Natura Monbus estivo no encontro mentres lle aguantaron as forzas. Apoiado sin cesar por unha afección que ateigou o Sar, gañou o primeiro cuarto cun parcial de 17-14. Pavel con 6 puntos e Rafa Luz con 7 mantiveron o poder ofensivo, mentres atrás o traballo foi incesante. Os inicios do segundo cuarto resultaron prometedores. Unha tripla anotada por Berzins otorgoulles a máxima diferenza, 8 puntos. Pablo Laso tirou de fondo de armario. E pola pista apareceron Sergio Rodríguez, Felipe Reyes e compañía. Mentres, Moncho Fernández ao seu arredor tiña a Iñaki Sanz, Oriol e Scott coa pata quebrada e agardando a chegada de Travis Peterson, a nova fichaxe. Ao descanso, o Madrid volteou o resultado, 29-33. Á volta da caseta, Pablo Laso meteu un quinteto con Mirotic na posición de tres. O montenegrino con 8 puntos e Rudy con 15 racharon o encontro. O Madrid foise no marcador de xeito irremediable. O Obradoiro nunca se rendeu. Cun espírito indomable chegou ao final perdendo de 15 puntos. Esta vez impúxose a lóxica. Co partido xa resolto, Laso fixo debutar na Liga ACB o galego Jonathan Barreiro. Aí o teñen, 17 anos, de Cerceda, mide 2'04. Barreiro tivo a última posesión de partido pero cometeu pasos. No Madrid augúranlle un gran futuro. Debutar en casa, pues siempre se lo llevará para su carrera, ¿no? Su debut en la Liga Endesa, hacerlo aquí, con este pabellón, con este ambiente. Creo que es un jugador que todavía tiene mucho, mucho margen, es muy joven. Ahora está en la dinámica del primer equipo, pero sería malo que para cualquier chico joven que las expectativas fueran muy altas muy pronto.